Hola, ¿qué tal? ¿Cómo estamos? ¿Qué tal ese día de descanso? ¿Aproveitástelo? Espero que sí. Comezamos tema novo, sociais, unidade 7, onde imos falar da idade contemporánea en España no século XX e XXI. Este é un tema un pouco máis largo e un pouco máis importante, xa que, bueno, nos vai axudar a entender moito do a día de hoxe, de como chegamos ata a democracia, non? Imos pasar por varios períodos, por unha dictadura, por unha república, por dúas dictaduras, por unha república, e imos ir vendo un pouquiño como foi cambiando España nos últimos 120 anos, vale? O sea que xa estamos cerca dos nosos días. Vou ir un pouquiño máis despacio, vou intentar repetir máis as cousas porque, como vos decía, sí que considero que este tema pois é bastante importante porque vadelo ver tamén no instituto bueno, eso, que todo o que vos vaya sonando ou aquilo que xa aprendades agora xa son cousas que sabedes, vale? Entonces o primeiro que se nos fala, para empezar o tema, esta lectura de comezo de tema, onde nos fala de un símbolo de paz. En xullo de 1937, en plena Guerra Civil Española, que a veremos tamén, creo que en 2 días ou 3 días, celebrouse en París a Exposición Universal das Artes e Técnicas para a Vida Moderna. Pensade que a nivel mundial, aquí centrámonos no que pasou en España, pero vimos de a Segunda Guerra Mundial, co cual Europa estaba salindo dun período de guerra, co cual todo foi avanzando moi rápido, hubo moitos cambios entonces vamos ir vendo, pois eso, diferentes etapas moi importantes para entender España, vale? Eso, pois en 1937, en plena Guerra Civil, que empezou no ano 36, o ano anterior, en París celebrouse unha exposición das artes e técnicas para a vida moderna. O Goberno da República decidiu participar na exposición e puxose en contacto con Pablo Picasso, que vivía en Francia, que era un dos mellores pintores que había no mundo naquele momento, e encargoulle que fixera un cuadro que falara de a guerra civil que estaba habendo en España naquele momento. Picasso estaba realizando os primeiros bosquexos, os primeiros borradores, cando un feito lle fixo cambiar. E o luns 26 de abril produciuse un bombardeo na localidade vasca de Guernica, que arrasou por completo. 2 días máis tarde Picasso viu as fotografías nos periódicos e quedou conmocionado. Entonces abandonou a idea en que estaba traballando e pintou Guernica, que é un dos cuadros máis importantes da historia de España, que seguro que vos sona. Guernica, perdón. Guernica de Picasso. Seguro que algunha vez tedes visto este cuadro. Pois, neste cuadro, el intentaba reflexar todo o negativo que tiña a Guerra Civil. Polo estilo de pintura que facía Picasso, se utilizaba figuras, utilizaba moito a deformación dos personaxes e, claro, se ainda por riba estamos falando dunha guerra e dun bombardeo, pois con máis sentido, vale? Eso, como os contaba, só para que os vaya sonando. Logo están as preguntas do Leo comprende, que non son moi importantes. Aquí temos o cuadro, parte do cuadro, bueno, non sale completo. E fálanos da idade contemporánea. E que temos que saber que sabemos da idade contemporánea? Pois que apareceron novos medios de transporte e que empezaron as fábricas, o que falamos no tema anterior da Revolución Industrial, como algo moi importante para este paso da idade moderna á idade contemporánea. Bueno, xa falamos antes de como eran as fábricas, os obreiros, os sindicatos e por que surdiron. Isto tamén vai ter moita importancia cando falemos agora da Semana Negra de Barcelona, que foi unha revolta obreira para que os traballadores, ou pola que os traballadores loitaron por conseguir unhas melloras nos seus traballos. E comezamos o que sería propiamente o tema, falando de como era España a comezos do século XX. Como sabedes, Alfonso XIII, despois da restauración, era o rei de España, era fillo de Alfonso XII e foi proclamado rei en 1902.
Durante o seu reinado, España viviu graves conflictos sociais e moitísimas folgas. As folgas cando os traballadores se negan a traballar por non estar de acordo coas condicións. Falando das folgas, os sindicatos organizaron moitas para mellorar as condicións dos obreiros. O nacionalismo, que en Cataluña, País Vasco e Galicia surdiron movementos que reclamaban con forza a autonomía para os seus territorios. É algo que, bueno, agora si vedes un pouco os telexornais ou ledes un pouco de prensa, falase moito do nacionalismo en Cataluña, non é algo que vende agora, é algo que vende fai moitos anos, incluso séculos, e tamén, eso, pois hai outras comunidades que tamén teñen ese componente nacionalista, que son o País Vasco e Galicia. E outro dos aspectos moi importantes que sucedeu durante o reinado de Alfonso XIII foi a Guerra de Marrocos, onde os habitantes do norte de Marrocos subleváronse contra o exército español que controlaban esa zona e enfrontaronse a unha guerra. Na cal, ao rematar esta guerra, España perdeu o territorio que, bueno, que lle quedaba principalmente en torno ao deserto do Sáhara. A partir de 1909, o sistema de restauración sufriu unha serie de crisis que ao final conduciron a que desaparecera. Estas crisis as máis importantes son este trío dos cales imos falar un pouco máis polo miúdo. Falamos da Semana Tráxica, a folga xeral de 1917 e o desastre de Anual. A Semana Tráxica, comentábamos antes, que foi en Barcelona, en 1909, que se produciu unha revolta popular provocada polo envío de soldados á Guerra de Marrocos. Os homes, os rapaces, negábanse a ir a esa guerra, xa que na maior parte dos soldados que formaban o exército eran obreiros e campesiños, xa que as clases altas podían pagar para evitar ir a esa guerra. Entonces, as familias pobres non querían enviar os seus fillos a unha guerra por os riscos que eso conlevaba de poder morrer, co cual rebeláronse para non ir a esa guerra. Esta guerra acabou con revoltas, pelexas entre policías e esas clases baixas, incluso mortos. E esta, bueno, foi unha das tres cousas que máis dañou o reinado de Alfonso XIII. A segunda, que falamos, o desastre de Anual, que era que a principios de século España controlaba algúns territorios no norte de África, en Marrocos principalmente. Os rebeldes derrotaron o exército español en Anual, que foi a batalla clave para logo pois os marroquíes quedarse con esas terras que estaban baixo control español. Calcúlase que na guerra do Anual, que esta guerra que ten que ver ca Semana Tráxica que falábamos anteriormente, morreron cerca de 10.000 españois, vale? E o último dos feitos que causou moito daño ao reinado de Alfonso XIII foi a folga xeral de 1917, na cal os sindicatos protestaban pola subida dos prezos en xeral de todo, pois das casas, dos alimentos e de todo, e que ao mesmo tempo os obreiros non cobraban máis, o sea, co mismo que ganaban nas fábricas antes, tuveron que enfrentarse a unha subida de precios que convertíos todavía en máis pobres. O goberno sacou o exército á calle para frenar esta folga xeral, pero aínda que a folga non fracasou, non se conseguiron unhas melloras para as condicións económicas, para o que ganaban estes obreiros, e o movemento uniuse máis. Entonces, sí que logo, por pequenos sectores, foron conseguindo melloras. É importante entender o que vos son estes tres feitos, porque, bueno, son tres feitos moi importantes que marcaron a caída do reinado de Alfonso XIII. Que pasou tras o desastre de Anual e que a poboación española cada vez estaba máis descontenta, que coa excusa de restablecer o orden e que todo estuvera controlado, o xeneral Miguel Primo de Rivera deu un golpe de Estado. Que é un golpe de Estado? Un golpe de Estado é cando os militares, os corpos armados dun país deciden tomar o poder coa violencia. Hai moitos exemplos de golpes de Estado, hai golpes de Estado políticos, golpes de Estado militar. Neste caso, cando falamos dun golpe de Estado militar, eso, pois, as forzas de control de goberno militares dun Estado toman o poder. Pensade que se os militares deciden tomar o poder pola forza, obviamente están armados, teñen tanques, avións, se o povo se rebelara, o povo tería de perder. Primo de Rivera, este xeneral,
e instaurou unha dictadura militar, é dicir, el asumiu todos os poderes do Estado, pois as leis, como se podía mover a xente, todo, suspendeu a Constitución, prohibiu os partidos políticos, os sindicatos, e limitou as liberdades dos cidadáns, incluso se instaurou un toque de queda, que era que, como agora neste confinamento, que durante, a partir de certa hora non se podía sair á rúa. O rei, que sí que seguiu existindo como figura, non tiña importancia e apoiou a dictadura e deixou o goberno na mans neste caso, deste dictador. Primo de Rivera logrou a vitoria na Guerra de Marrocos e durante o seu mandato realizáronse numerosas obras públicas, como a construción de estradas e a liña de ferrocarril. Pero a maior parte da población, claro, quería máis gobernos, quería non estar atado a unhas leis e unhas normas que marcaron a persoa. Por iso, en 1930, o rei deixou de apoiar a este militar e Primo de Rivera dimitiu. Deixou de ser o gobernante con máis poder de España. Cando Primo de Rivera deixou o poder, Alfonso XIII mandou formar un novo goberno que restaurase a Constitución e convocase eleccións. Celebráronse eleccións municipais e neles venceron os partidos que apoiaban a República, que, é dicir, que apoiaban un tipo de goberno no cal non existira o rei. Ante este resultado, Alfonso XIII renunciou ás súas funcións como rei e deixou España camiño de exilio, xa que probablemente nas eleccións perdería, gañarían os republicanos e tivera que marchar. Entonces, bueno, antes de ter unha derrota que obligara dunha forma máis forte a deixar de ser rei, preferiu el dimitir antes e deixar o goberno nas mans desta república, que falaremos no seguinte vídeo de como foi esta república e cales foron os avances que trouxo para España. No comprende mellor, fálanos de que é unha dictadura, na cal é un sistema político autoritario. Cando falamos de autoritario, relacionámoslo ca palabra de mandar, da autoridade, de eso, pois, autoridade, quen é autoridade nas vosas casas? Pois os vosos pais, as vosas nais, os vosos avós. Entonces, bueno, pois se teñen un sistema dictatorial, faise só o que les digan. Si se vota o que se vai facer ou o que se vai comer o día seguinte, pois estaríamos falando dunha democracia. Todo o poder do Estado se concentraba nunha soa persoa. Neste caso falábamos de Primo de Rivera. Posteriormente, máis adiante neste século, teremos outro dictador do que tamén falaremos, que seguro que vos sona máis que este Primo de Rivera. Nas dictaduras os cidadáns non elexían os seus representantes, nin controlaban o goberno, nin tampouco podían opoñerse ás decisións do dictador, xa que estes dictadores sacaban leis para que a xente e o pobo non puidera ir en contra deles. Vale, pois bueno, isto é ata hoxe. Entendo que un vídeo así un poquinho denso, co cual, con que o volvades a ver ou volvades a ler o tema, é suficiente, vale, non vos vou por nada relacionado. E nada, seguimos mañá con este tema que xa vos digo, un dos temas que a min máis me gusta e ao mesmo tempo creo que dos máis importantes, así que intentad estar un pouquiño máis pendientes, vale? Veña, moito ánimo e vémonos mañá. Chao, chao.